Xunto a alcaldesa Inés Monteagudo e a directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto, o vicepresidente segundo e conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, visitaba esta mañá dúas das actuacións levadas a cabo neste concello, con cargo á orde de infraestructuras de uso público. En concreto, trátase dun novo parque de calistenia que se instalou na Rúa do Cabo e tamén un parque infantil na zona do Castillo. Con isto o que intentamos é estar sempre preto das necesidades dos concellos, que o que buscan é satisfacer os seus veciños. É certo que en dúas zonas onde non existían estes servicios se poñen a disposición de todos os veciños este parque de calistenia máis o parque infantil, e con eso estamos intentando dar máis servicios para os propios veciños, para os munadanos, para que poidan disfrutar destas instalacións e non se estar preto dos concellos. Esta financiación ou estas actuacións se puderon levar a cabo grazas a unha orde de infraestructuras que sacamos todos os anos dende a Dirección Xeral da Administración Local, dotada con 3,5 millóns de euros e que se suma a outro tipo de axudas nas que poñemos todos os anos tamén a disposición dos concellos de Galicia, como é a todas as axudas do Fondo de Compensación Ambiental dotadas con 11 millóns de euros anualmente, e este ano ademais unha serie de axudas extraordinarias co Fondo de Cooperación Local que tamén se pon a disposición dos concellos, sobre todo dos concellos máis pequenos, non? Nos que tamén incluímos neste caso dentro do límite de habitantes o Concello de Muros. A alcaldesa Muradá agradeceu o investimento realizado e aproveitou a visita do vicepresidente da Xunta para solicitarlle un novo investimento. Neste caso para acometer un bello proxecto do Concello, aínda pendente de execución, como é unha nova fase da tan ansiada reforma da Casa Consistorial. Facerlle unha solicitude que levamos tempo encima da mesa, que a rehabilitación da parte que falta do noso Concello. Sabedes que é un edificio xa do ano 57, se rehabilitou a planta baixa, pero temos aínda dúas salas por rehabilitar. Se queredes gravar así unha película dos anos 50 está moi ben, pero necesita tamén un investimento e queremos enseñarlo para que entre todos a ver se podemos levar a cabo esa obra.